Si non sei se vai vivir tranquilo Almodóvar, non sabemos se vai pasar o ano. Imos falar agora cunha moza de Silleda que ten en marcha unha campaña de recollida de firmas para, atención, impedir que a súa familia sacrifique para Nadal un cordeiro chamado Almodóvar e que, aí está, Almodóvar, e que é moi sociable. Lucía Maceira, boa tarde. Hola. A ver, non es quen de convencer o teu pai, non? A ver, é traballo complicado. E cal sería outra opción? A ver, nós plantexáramos, bueno, máis ben meu pai, facer rifas para sortealo e o gañador, pois salería antes do Nadal e levaríase con Almodóvar. Claro, pero se o leva Almodóvar e remata noutra mesa de Nadal... Claro, o único que fai é cambiar de forno. Claro, é que é eso, para acabar encima da miña mesa ou da outra persona que cabe na miña antes. Vale. Pero a outra opción, refírome eu a que comeríades se non comedes ao pobre Almodóvar? Pois é unha boísima pregunta, pero he de dicir que as cociñeiras normalmente, os cociñeiros, non é tanto caro como o pai, pero bueno, supoño que algo de marisquiño ou algo así rico, galego. Vaya, por Dios. Vale, pero mira unha cousa, Lucía, cal é o teu plan? É dicir, imaginémonos por un momento que teu pai di, vale, perfecto, non nos comemos Almodóvar, que vas a facer con el? Pois, agora mesmo na casa da miña abuela temos máis ovellas, entonces en principio quedaría ali tan feliz, tan pancho e disfrutando da súa vida. Ata que morra de vello, claro. Claro. Centenario. Mira que bonitiña. Pois comigo, Conmigo, Lucía, xa tes unha asignatura máis, agora nos explicas como facer, pero explícanos antes por que se chama Almodóvar. Vale, pois o conto ven dun día que quedáramos miña nai, meu pai máis eu para ir a ver unha película de Almodóvar, a última nova que saliu. En principio íbamos ir os tres, pero debido a problemas varios, principalmente logísticos e de horarios, pois ao final non cadramos, meu pai non puido vir, entonces, en función dese feito, pois decidiu bautizalo como Almodóvar. Vale. Mira que ben. E digo eu, ti estás a recoller agora sinaturas para indultar a Almodóvar, non sei se hai un pacto co teu pai a hora de chegar a un número de sinaturas que o indulte. Pois mira, en principio non quedáramos de conseguir ningún tipo de firma en concreto, pero que paso, que vendo o bombazo que deu e vendo a solidariedade masiva de todo o mundo cara a preciosidade de Almodóvar, pois en principio coidamos con chegar a 500 firmas e eu coido que despois desa maravillosa cifra, pois meu pai decida indultalo e manterlo na finca. E cantas levas agora? Pois a última vez que mirei levaba 210 aproximadamente. Bueno, Xa temos medio cordeiro. Pero... Eu que estou preocupado polos compañeiros de Almodóvar, porque creo que ao final ides conseguir asinaturas suficientes, pero creo que é tradición en noite boa comer cordeiro, comer año na vosa casa, non? Se indulta a Almodóvar, a quen lle vai tocar pasar polo forno? O marisco. Pois mira, a cousa é que estáse dando unha especie de situación increíble, nunca antes vista, é que outro año chamase Teresita. Como? Que non é tan manso, Teresita. pero bueno, ben querido igual. Non me O fagas caso iso. é que ese año vai dar meu pai a unha compañeira súa do traballo que apalabraron aí un trato moi bonito, que eu non podo revelalo, teño que manter a exclusiva do meu pai, se quere darte a de él. O caso é que lla vai regalar a súa compañeira. Entonces este ano pois sería unha situación unha en un millón, ningún ano bixesto e queríamos en año para xantar no Nadal. Lucía, como se chama teu pai? José Luis. Que lle dirías a José Luis? Luisi. Como? Eu chamolle sempre José Luisi. Que lle dirías? Claro. Que lle dirías a teu pai entón agora dende aquí, dendo quen anda aí, para que mire por Almodóvar e por Teresita? Bueno, pois eu, papá, se sei que te esforzas moito, que tes as ovellas cuidadas como as reinas, pero sabes que sempre me sajo camiña, así que coidemos que Almodóvarito sigue quedando pola finca. A mí me convenceu. A mí me convenceu. Onde hai que asinar? E se non, pensaches no secuestro? De quen, do pai? Sabes No. que pasa? De Almodóvar, que desapareza misteriosamente. Pero onde o mete, Tete? Que hai que buscarlle unha Bueno, casa. eso fálase, hai fisos francos por aí Tete, para meter os cordeiros. tes sopo na túa casa para un cordeiro? Espera, que estou atopando unha solución por un problema. Sí. Sí. Mira. Lucía, despois pasamos o teléfono de Tete que o mellor Almodóvar pois pode ir saindo, sabes? Non sei, digo eu. Sí, pero xa que fixeche o trato, encárgueche ti de darlle comida a José Luis e que lle vai facer falta algo Pero para eso está feito. Vale, moi ben. Eu creo que é mellor que secuestre a José Luis uns días na máis, Tamén. ata que pase noite boa, e despois pasou o día, pasou a romaría.
Lucía, queremos coñecer o teu pai, queremos coñecer a José Luis e a historia de Almodóvar, así que nos queremos indultar a este cordiriño, Almodóvar. Moitas grazas por falar con nós. A vos, un saúdo. E moita sorte e boas festas. Igualmente. É que é fermosísimo. Sí Eu que ao é, principio sí, dixen sí eu que é. quen vai convencer o pai, pero despois de Home, Almodóvar... eu tiña pensado comer año en Noiteboa, esta Noiteboa, pero despois de ver Almodóvar creo que xa non. É que- Prole de poñer